Dúcias de persoas volveron saír á rúa para denunciar a precaria situación da atención primaria. Na Pobra, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza volveu reclamar a apertura do PAC en quenda de tarde, posto que na actualidade está operativo tan só pola noite. Os veciños cunha urxencia fora dese horario vense obrigados a acudir ao Centro de Saúde de Ribeira ou ao Hospital Comarcal, coa consecuente saturación destes servizos. O PAC, non está ni se le espera, porque entregamos as firmas xa fai bastante tempo e non temos nada de nada, non temos ningunha contestación, o sea, a nós non nos dixeron nada. Hai moitas máis urxencias pola tarde que pola noite, pero moitísimas máis. Entón, non temos médico de urxencias pola tarde tampouco, hai que ir a Ribeira ou hai que ir ao Barbanza. Iso é unha das cousas que sí que necesitamos, pero moi urxente, polo menos estar na situación de Rianxo, que en Rianxo si teñen médico de urxencias pola tarde. Pola noite pode haber 2 ou 3 casos, pero en cambio pola tarde hai moitísimos máis casos. E claro, aquí están completamente desesperados, porque cada médico atende aos seus. Se non tes un médico de tarde, estás vendido. Tras a presentación das máis de 3.000 sinaturas recollidas nas últimas semanas, dende a plataforma non descartan tomar outras medidas de presión, ademais das manifestacións. Para analizar esta e outras cuestións, animan a cidadanía a asistir a unha asamblea aberta. Vamos a convocar a xente para que, a ver se salen máis ideas e podemos facer máis forza, porque está visto que non nos dan por escoitado, por moito que gritemos, e que a Xunta fai o que lle dá a gana. Vamos a ver, eles din que non teñen médicos, eso non é certo. Eso non é certo, o que sí, porque hai as plazas que de médico de familia están sin cumprir en Galicia. A reunión terá lugar o próximo mércores ás 8 da tarde no Cine Elma.